24 horas despois de anunciar o peche durante o mes de novembro dos preto de 12.800 establecementos hostaleiros ubicados nos 60 concellos afectados polas novas restricións para frear o avance da COVID-19, a Xunta presentou hoxe unha liña de axudas. A Xunta de Galicia pon a disposición da hostalería e do turismo 2.200 euros no caso de un titular dun establecemento sin traballadores e ata 7.000 euros no caso de ter ata 10 traballadores e unha baixada nos meses anteriores do 50% dos seus ingresos. As contías dependerán do número de traballadores e dos meses que estiveron pechados. As axudas propostas son 1.200 euros como complemento por cese de actividade, 1.000 polo peche en outubro, 1.000 polo de novembro e 4.000 por estar en ERTE dende marzo e por unha baixada mensual de ingresos do 50%. Entendemos que é unha proposta dentro das nosas posibilidades dunha comunidade autónoma, considerando ademais que o peche de novembro automáticamente vai a producir outra vez o dereito a ERTE sin coste para o titular do establecemento, dado que o 100% das cotizacións á Seguridade Social son por conta da Seguridade Social e, como saben, o 70% do salario tamén é por conta dos fondos de emprego do Estado. O Executivo Autonómico calcula que deberá destinar máis de 12 millóns de euros a esa liña. Ademais, Núñez Feijóo pediu a outras administracións que fagan as súas achegas. Por exemplo, reclama ao Goberno do Estado que reduza o IBE turístico o 4% e os concellos que bonifiquen as taxas á hostalería durante este 2020.